Ás portas do verán, Sanxenxo segue poñendo a punto as súas praias. Logo da creación dunha nova pasarela en Areas, o ano pasado, desta volta, as melloras centraronse na contorna da Lanzada. Aquí instalouse un novo valado para delimitar os accesos dos espazos naturais da contorna. Este vallado que se instalou aquí na Lanzada e que encaixaba, como digo, perfectamente nesa liña de axudas que sacou a Consellería de Medio Ambiente. Neste caso foron 30.000 euros, foron 9 en toda a provincia de Pontevedra e en concreto nos aldés pois foi Sanxenxo, a Illa e tamén o Grove. Os fondos proveñen da Unión Europea xestionados a través do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Esta mañá o alcalde de Sanxenxo poñe en valor este tipo de achegas fundamentais para seguir avanzando na mellora de espazos únicos como este da Lanzada. Gracias á axuda que nos deron, pois podemos facer todo este vallado que está por aquí para protexer esta zona tan emblemática aquí na zona da Capela da Lanzada, non? É certo que saben ustedes que estamos actuando aquí tamén no que é o xacemento que hai aquí na Lanzada. Neste sentido, o alcalde lembrou que é a Deputación de Pontevedra a que se vai encargar dos traballos arqueolóxicos no xacemento da Lanzada, un proxecto, dixo, que comezará en breve.